Os 9.479 casos activos, a maioría, o 94,6%, están nos seus domicilios, preto de 9.000. O 4,6% se atopan hospitalizados, 438, e 73, o 0,8%, se atopan nas unidades de cuidados intensivos. Como xa lle vimos advertindo desde fai días, a taxa de incidencia sigue en aumento eh, de unha forma notable e, por tanto, de unha forma claramente preocupante. A 14 días a taxa sitúase en 325 por cada 100.000, sigue estando por debaixo da media estatal, que se sitúa por riba dos 454, pero é prácticamente o dobre da que había hai un mes. A sete días a taxa en Galicia está en 207 fronte a 254 de media de comunidades autónomas según a información do Ministerio de Sanidade con data de onte, a nosa é con data de hoxe e que tamén ven a supoñar máis do dobre do que había aí 30 días cando estábamos aproximadamente en 80. Por tanto, os datos confirman o que preveíamos, que a terceira onda que sufre prácticamente todas as residuos europeas e a maior parte dos estados tamén está afectando a Galicia. E iso obríganos Obríganos a todos a afrontar a situación tal como é, coa máxima responsabilidade, como vimos facendo dentro do mes de marzo a toda hora. Con mesmo realismo, co que os galegos aceptamos sempre A fase de cada pandemia agora debemos ser conscientes de que estamos nun momento especialmente preocupante. A situación hospitalaria de Galicia hoxe é mellor que cando tomamos medidas no mes de novembro. Pero se si iso é certo, o que tamén é certo é que a progresión é peor nesta situación da que tiñamos na situación de novembro. A progresión está a ser moi elevada nos últimos días, en xeral, en toda Galicia, e de unha forma especial nunha serie de áreas e de concellos que disquiviremos posteriormente. De non facer nada, de seguir coa situación como estaba a toda agora, a finais de febreiro teríamos un pico similar ao pico do mes de abril, que foi o límite máximo de ocupación de UCIs e de ocupación hospitalaria. En cambio, se actuamos, se, como vamos a facelo de forma inmediata, o pico desta nova onda podíamos adiantalo a finais do mes de xaneiro ou nos primeiras semana do mes de febreiro e eh, seríamos quen de conter a presión hospitalaria en niveis inferiores ao pico que tivemos no mes de abril. E por estas razóns, por as proxeccións que contrastamos entre o Comité Clínico e o Servicio Galego de Saúde, nos vemos obrigados a tomar as decisións que vou a relatar. Comunico xes que o Comité Clínico solicita aos galegos a máxima prevención. Máxima prevención que se vai a extender probablemente ata mediados do mes de febreiro. Máxima prevención que se inicia dende esta medianoite dos xoves ou venres en toda Galicia e estará comprendida nos dous niveis máis altos de protección os dous niveis máis altos de protección do protocolo aprobado xa fai meses. Con carácter xeral, o nivel medio alto se aplica en toda a comunidade autónoma. Non hai ningún concello, ainda que presente unha situación razonable e incluso boa que non estea sometida a niveles de restricción medios altos. En as zonas de maior incidencia, se aplica a máxima restricción do protocolo. En vamos a manter o peche da comunidade que se decretou xa algunhas semanas e que sigue en vigor. A recomendación básica para todo o mundo é que se faga o esencial, exclusivamente o esencial. É dicir, acudir ao médico, acudir aos colexios, acudir ao cuidado de maiores e menores, acudir aos comercios para a compra de necesidades e en seres indispensables e, por suposto, acudir con normalidade o traballo, eso sí, facendo fincapé en que se recupere o máximo o teletraballo sempre que sexa posible. A partir aí, hai determinadas restriccións que deben coñecer e cumprir de forma escrupulosa, polo ben de todos, que son as seguintes. As reunións tanto privadas como en centros públicos será de un máximo de 4 persoas. Insisto, as reunións privadas ou públicas non deben de superar as 4 persoas. O toque de queda se adianta ata as 22 horas. En coherencia con esta última decisión, horario de peche do comercio máximo as 21 a 30 horas. Ademais, no comercio, os aforos nas tendas seguen a metade ou 50%, pero imos reforzar a visilancia nos centros comerciais, onde queda proibido permanecer nas zonas comuns. Por tanto, o mobiliario nas zonas comuns dos centros comerciales non se pode utilizar por parte de ninguén. Esas zonas comuns só son para cuestións de tránsito, nunca para cuestións de reunións ou para cuestión de conversas. A hostalería e a restauración pode abrir atas as oito horas, cun 30% do aforo interior e un 50% do aforo en terraza e por suposto podendo manter a entrega a domicilio sin límite. E a partir das 18 horas a actividade da hostelería e restauración non estará permitida. E isto significa que tampouco se debe a partir das 18 horas reunións de non convivintes nos domicilios. Facemos fincapé nesta recomendación non se debe en ningún caso de ter reunións de non convivintes nos domicilios a partir das 18 horas e, por suposto, a recomendación a extendemos durante todo o día. No domicilio está a unidade familiar. Non se pode sustituir as reunións ou os encontros que se permiten na hostelería atas das 18 horas por reunións ou encontros de non convivintes nos domicilios a partir das 18 horas. Senón, o único que faremos será autoenganarnos e non parar o incremento da pandemia. Recordamos, en centros recreativos turísticos ou similares, o 50% de aforo é cando haxa grupos de 4 personas como máximo. Insisto, o das 4 personas como máximo. As actividades deportivas non federadas, tamén grupos dun máximo de 4 personas, en os espacios interiores o aforo tampouco pode superar o 50%. Cines, teatros e auditorios, sen presentados, mantendo a distancia de seguridade, cun límite máximo de 250 personas en espacios pechados e 500 personas en espacios ao aire libre. E as visitas hospitalarias se circunscribe a unha persona por paciente en todos os hospitais do Servicio Galego de Saúde salvo casos absolutamente excepcionais que se concretarán na instrucción que o Servicio Galego de Saúde remitirá de forma inmediata a todos os centros hospitalarios da Comunidade Autónoma. Respecto á movilidade, os concellos que se atopen neste nivel medio-alto non se pechan. Agás, polo seu volumen de tránsito, nas tres ciudades que siguen en nivel medio alto, é dicir, nas cidades onde se permite a hostelería ata as 18 horas, que son exclusivamente Lugo, Pontevedra e Vigo. Nestos casos, nas cidades, nestos tres casos, si se pecha a nivel municipal dado o impacto de número de poblacional e o impacto que supón eh, manter as cidades abertas. A recomendación que pedimos que sigan e que se limite a movilidade o máximo posible. Insisto, é certo que nestos concellos, salvo nas tres cidades, non se van a pechar perimetralmente, pero a recomendación é que se evite a movilidade innecesaria. Pois ben, no caso de lugares, municipios con tendencia a alza, pero especialmente intensa esa tendencia e con incidencias superiores a 250 nos últimos 14 días por 100.000, decretamos a, o nivel máximo de restricción. Estas zonas deben ter, en opinión do Comité Clínico, a máxima vigilancia. Son 33 concellos de máis de 10.000 habitantes que representa unha incidencia acumulada a 14 días superior a 250 ou que evolucionan rapidamente cara a ese nivel. A ele se suman outros 27 municipios de menos de 10.000 habitantes nos que o Comité considera preciso que teñan restriccións a nivel máximo e limitada a mobilidade, a luz das circunstancias especialmente graves que concorren en estes municipios de menos de 10.000, pero que se moven en unidades poblacionais próximas a esos 10.000 e que a súa incidencia a 3, a 7 e a 14 días é especialmente preocupante. Por tanto, estamos falando de 60 concellos con restriccións máximas que estarán nas vindeiras semanas neste nivel máximo de restricción. Na provincia da Coruña, 30 concellos. A Coruña, Arteixo, Cambre, Culleredo, Oleiros, Carballo, Santiago de Compostela, Ames, Ribeira, Boiro, Rianxo, Noia, Ferrol, Narón, Fene, C, Camariñas, Cerceda, Laxe, Vimianzo, Cabanas, Pontedeume, Ortigueira, Outes, Porto do Son, Apolo do Caramiñal, Melide, Oroso, Trazo e Valdo Dubra. Na provincia de Lugo, tres concellos, Vilalba, Viveiro e Xove. Na provincia de Ourense, sete concellos, Ourense, Barbadas, Carballiño, Berín, Allariz, Monterrey e Sinzo de Limia. En a provincia de Pontevedra, 20 concellos. A Estrada, Pollo, Bueu, Moaña, Bayona, Ponteareas, Redondela, Aguarda, Tomiño, Tui, Vila García, Vilanova, Ailla da Arousa, Valga, Pontecesures, Caldas de Reis, Cuntis, Olla, O Rosal e Salvaterra do Miño. Nestas zonas que acabo de referir, nestos 60 concellos, vive o 47% da poboación. E a diferencia do resto, os arreglas son o interior dos centros da hostelería e restauración, permanecerán pechados e só se permitirá a atención nas terrazas atas das oito horas e entrega a domicilio sin límite. Os establecementos de xogo non poderán abrir as súas portas, os centros comerciais reducirán o aforo en tendas o 30%, quedando proibido a presencia de persoas salvo para deambular en zonas comuns, a mobilidade non se permitirá salvo no perímetro municipal de cada Concello e, por tanto, quedan aillados de forma individual. Esta restricción de movilidade, como dixen anteriormente, se aplicará, como indicaba, nas cidades de Pontevedra, Vigo e Lugo, que, ainda que non quedan en restricción máxima, están en restricción medio alta. Por eh, volver a reiterar, población sometida a restricción máxima o 47% da población, Pobación sometida a perímetro municipal o 64,3% da población galega. Coa hostelería debemos ser máis estrictos por unha razón. É o único sitio, ademais dos domicilios, onde non se pode entrar a gas autorización judicial. É o único sitio, xunto cos domicilios, en que se pode quitar a máscara. E iso, lóxicamente, incrementa o risco exponencial. É inxusto, reitero, é inxusto estigmatizar a un sector porque non hai máis contagios nos bares que nas reuniones familiares. Eu me atrevería a decir que pode haber incluso menos contagios nos bares que nas reuniones familiares. Debemos estar, por tanto, o carón de un sector que sufre máis que ningún porque é o sector onde hai máis exposición á posibilidade de contagios. A hostelería e outros moitos negocios afectados polas restriccións, o turismo, os centros de ocio, tamén de forma indirecta aos comercios, están a pasalo mal. Vamos a seguir tentando mitigar o seu sufrimento con axudas especificas. Fixémoslo todo agora. Prácticamente todos os países europeos e todas as comunidades sin excepción están a aplicar medidas sanitarias restrictivas a todos os sectores da hostelería. E Galicia e as comunidades autónomas que máis está a apoiar o sector a través das axudas directas, polo menos a todo agora. Se si miran e comparan as axudas de outras partes de España e as axudas da Xunta de Galicia na hostelería, comprobarán que, de momento, a Xunta de Galicia está apostando con máis axudas directas e incondicionadas a este sector. Máis de 14.700 negocios de hostelería recibieron apoio económico directo xa, e isto supuxo un desembolso de 21 millóns e medio de euros que xa están nas contas corrientes dos titulares dos bares, dos restaurantes, das cafeterías. O 50% dos hosteleiros que tiveron que pechar ou se viron perxudicados obtiveron axudas a maiores como axuda dirixida a autónomos ou ben axuda dirixida a microempresas. Por lo tanto, hai un porcentaxe, no caso de que se teña máis de dous traballadores, ou no caso de que o titular do establecemento cesara como autónomo, que, ademais da axuda á hostalería, tamén teñen axuda como microempresa e axuda ao autónomo. Quero decirles que vamos a seguir facendo e tomando medidas en favor da hostalería de forma inmediata. Esta mesma hora, a Consellería de Emprego está reunida con representantes dos autónomos galegos e esta tarde está convocada o sector da hostalería para ter unha reunión co vicepresidente primeiro, a Consellería de Sanidade e a Consellería de Emprego para dibuixar un paquete de medidas como consecuencia das decisións que nos vemos obrigados a tomar a partir do próximo venres. Sei que é duro pedillia a calquera que pecha o seu medio de vida, pero créame é inevitable. Non estarán sós, eso eu podo asegurar, eh, ninguén quere ver os bares ou os restaurantes pechados, pero estou convencido que se si temos que elegir entre unha UCI colapsada e os bares e os restaurantes pechados, a nosa obriga moral, ética e política é intentar que as UCIs non se colapsen. E por último, imensa maioria dos cidadáns, seguimos desprotexidos. Se si non temos un tratamento eficaz e non temos dosis suficientes de vacina, seguimos desprotegidos e, por lo tanto, temos que seguir en alerta. Lamentablemente, sigue levando vidas por diante esta pandemia. 1.474 personas faleceron a data de esta noite en Galicia. Por tanto, esta é unha ameaza real, unha ameaza a todo o sistema sanitario, unha ameaza a nosa economía e unha ameaza ás vidas dos que queremos. Teñano presente e eh, síganse cuidando. E, sin dúbida, o compromiso que tenemos que adoptar todos, si cabe, con maior intensidade nas próximas semanas, porque eh, a situación é algo mellor da de novembro, é certo, pero a previsión e a progresión do virus é peor da que tiñamos no mes de novembro. Mais nada.